Ola, chamo Lara e vouvos falar do tema que eu escollín, os incendios forestais. Vouvos falar das causas, das consecuencias, da relación cos monocultivos, do papel do bosque autóctono nos incendios e da prevención. As causas que provocan un incendio poden ser naturais ou antropoxénicas, que son as provocadas polo home. As causas naturais danse con menos frecuencia que as causas antropoxénicas. Os incendios forestais poden ter consecuencias positivas ou consecuencias negativas. Aínda que pode haber consecuencias positivas, como que limpan a materia morta ou en descomposición, a maioría delas solen ser negativas, como por exemplo o aumento de dióxido de carbono contribuindo ao efecto invernadoiro e ao cambio climático. Relación cos monocultivos. Aquí en Galiza, as especies máis frecuentes actualmente son monocultivos de pinos e eucaliptos, que queiman con maior facilidade que os bosques autóctonos de carballo, castaño, etc. Papel do bosque autóctono nos incendios. Hai que reforestar o bosque con especies autóctonas como a nogueira, carballo, castaño, etc. Prevención. Non tirar colillas ao chan. Non prender lume no monte. Non utilizar maquinaria ou ferramentas que poidan xerar chispas. Non deixar lixo no monte. Queimar só en zonas autorizadas. E se ve un incendio, chamar ao 112. Bueno, xa rematado o meu traballo. Espero que vos haxa gustado e que non se vos fixeran moi aburridos e non interesante. Grazas pola súa atención.